O campus de baloncesto Obradoiro Gealsa Cabreiroa, que se está a desenvolver en Boiro e onde participan centos de mozos, contou esta mañá coa visita do xogador do Obradoiro, Pepe Pozas. Boiro acolle esta semana o campus Obradoiro Gealsa Cabreiroa, no que máis dun cento de nenos e nenas desfrutan aprendendo a xogar ao baloncesto. O sétimo campus Obradoiro Gealsa Cabreiroa arrancaba o pasado luns coa visita do xogador do Monbus Obradoiro, David Navarro, e continuaba hoxe coa visita de Pepe Pozas, capitán do equipo. Hoxe viu o capitán da primeira plantilla, viu Pepe Pozas, compartiu primeiro co grupo dos maiores no pabillón da Cachada, estuvo ao redor dunha hora máis ou menos, e despois estivo aquí cos rapaces con máis cativos, tamén sobre unha hora aproximadamente, marchou fai un pouquiño, e o que agradecen os rapaces, pois a firma dos seus xogadores, referencia. Pepe, aparte, é a quinta temporada que leva no clube, sempre está disposto a departir os minutos con el. Os participantes no campus con idades comprendidas entre os 6 e os 18 anos están distribuídos por idades nos pabillóns Santa Baea, A Cachada e Barraña. Ali desfrutan dos xogos, aprenden as técnicas dos obradoiristas e locen as novas equipacións do campus. Sí, é un campus aberto, non é un campus de tecnificación. De todas formas, os rapaces que veñen a este campus normalmente veñen con moi boa predisposición a aprender a xogar o baloncesto, aínda que realmente que non xoguen durante o ano o baloncesto, hai poucos, bastante poucos, sí. Este ano, ademais, houve unha inscripción de récord, cubríndose a totalidade das prazas en 24 horas. O campus está patrocinado un ano máis polo Concello de Boiro, Gealsa e Cabreiroa.